Os xubilados de Rianxo non pensan tirar a toalla e permanecerán no local do edificio da confraría. Así o decidiron na asamblea o pasado venres tras terlles chegado unha nova orde de desafiuzamento. Tras recibir 4 ordes de desafiuzamento e logo da sentenza promulgada polo Xulgado Contencioso Administrativo número 1 de Santiago ordeando a Portos de Galicia desalosar o local anexo a Alonsa de Rianxo, os xubilados resístense a desocupar este espazo. En asamblea, o pasado venres decidiron facer resistencia a este desaloso. Esta mañá un perito desprazouse ata o local ubicado nos baixos da confraría para levantar acta. Todos, excepto un que lle doi, podo dicilo boca chea, que lle doi molestar a Portos. A mí non me doi nada. A todos deixaron que sí, que se gira adiante, que eu quería xa abandonar e que se gira adiante. Entonces se dixo, pero seguro, porque senón tal, e todos que sí. Por ese motivo estamos aquí. Hoxe veu o perito para levantar un acta e dixame que as chaves non se entregaban. Que queremos que se senten os tres, Portos, Cofradía e Maiores, para falar. E non que se bote unha culpa cando vou a Portos, os de Portos boten a culpa a Cofradía, vou a Cofradía e boten a culpa a Portos, non. Aquí xuntámonos todos e a ver quen é o que di a verdade. Onde yo dixen agora aí ao guardamoitas. Os xubilados séntense enganados por Portos e tamén polos políticos. Afirman que se estivo a culpar a confraría cando o único problema eran as elevadas tasas que pide Portos de Galicia. Porque estaba Miguel ao lado, e na anterior que tuvemos co presidente, dixeron, non, a confraría é o que vos quero botar fora. Entón contamos yo a ele e dixo, non, tal día vou a Portos, se podes vir, veste cando a min. E, efectivamente, pois fun. Todo o que dixen ao asesor aquí, o tes agora, dille que é culpa da confradía. Agora pódese defender, que aquí está. Non abriu a boca para nada. Todo era mentira, a engañarme a min. E dixo, a mí non me engañades máis. Os xubilados de Rianxo ocupan este local dende o 2001, mais hai varios anos que a confraría levantou a ata ante notario por esta situación que repercute negativamente nas arcas do pósito, ao ter que afrontar os gastos producidos pola ocupación do local, gastos que pasaron de preto de 1.000 euros anuais aos 9.000 que ao parecer agora lles pide Portos. Agora piden unha reunión a tres bandas para aclarar a orixe deste conflito e buscarlle solución. Vimos nada, nos queremos, como lle dixen ao señor que veu levantar acta, que lle dixa ao seu jefe que nos chama aos tres que estamos implicados. Bueno, nós estamos no medio de rebote, que non somos nadie, pero queremos estar no medio con Portos e que a cofradía. E entón que cheguen a un acuerdo, que por nós non hai problema ningún, porque como di Miguel, que se ele lle pasan a cuota que tiña anteriormente, que era de 800 ou 1.000 euros ao ano, e agora son 9.000, dixo ele, eu firmo donde sea, tendo o local aí de por vida. Eu creo nele. E que foi, que Portos lle subeu a cuota? Sí, por eso ele, ao ver que non había forma, tuvo que botar xente á calle, porque non había cartas para pagarlle, entonces denunciou, meteu no xulgado. Nesta loita que manteñen están arroupados pola Asociación Galega de Pensionistas e de outros municipios. Piden así que cando se produza o desaloso do local o notifiquen con anterioridade, non pensan marchar sen facer forza. Que nós temos un compromiso moi grande co presidente de Galicia dos Maiores, o señor Piñeiro Hermida, que nos xuntamos aquí no Escala, que nos invitou a comer e viñeron moitísimas asociacións de todos os sitios, e ali saltou un señor de Aguiño, que lle chama Manuel, creo que é, e foi ele que mo dixo, vamos, non, hai que axudar a Rianxo, porque isto, porque outro, e xuntámonos todos os presidentes co señor Piñeiro, e efectivamente que se comprometía a facelo e tal, que xa dixeron, hoxe por vos e mañá por nós. Bueno, pois a presentar a solución. Non, eu que quero, dixo yo claramente que me manden unha cartiña, como me poñer tal día a tal hora estamos aí, ese é o que quero eu, non que veñan como aos cacos, de noite, que andan de noite, claro, o que andan a roubar andan de noite. Eu quero esos. Mentres agardan que Portos dialogue con eles e coa confraría.